O Teatro Elma quedou pequeno para a gran cantidade de veciños e compañeiros de partido que quixeron acompañar a Manuel Durán na súa presentación como candidato do PP da Pobra, entre eles a Conselleira de Infraestructuras e Mobilidade, quen destacou a valía de Durán e do seu equipo para encabezar o goberno pobrense. Polo tanto, a Pobra pois merece unha persoa con criterio, con traballo, que coñeza os veciños, que coñeza o seu povo, que teña ilusión, que teña experiencia, que teña criterio, son moitos anos na política local e tamén con este equipo que ten experiencia e ademais que ten algo tamén moi importante. Ten un gran partido detrás. Manuel Durán animou os veciños a confiar no seu proxecto de cara aos próximos 4 anos, conscientes de que a única opción de gobernar é acadar a maioría absoluta. Entre as súas principais propostas destaca a ampliación do polígono, a circunvalación ou a humanización da Pobra. Ayudes a la ampliación del polígono industrial, que es lo que va a garantizar el puesto de trabajo y el crecimiento económico en este municipio. Nos ayudes a mejorar el saneamiento, llegar a aquellos puntos donde no hemos llegado. Nos ayudes en la circunvalación, que tenemos que desarrollar para generar nuevo suelo habitacional, para conseguir que las viviendas en nuestros municipios sean baratas y que los jóvenes no tengan que marcharse a los municipios para comprar y adquirir viviendas. Y sobre todo, nos ayudes a humanizar nuestro municipio. A candidatura do PP pobrense a unha renovación e continuidade. Durán recupera nesta nova etapa a Encarna González, concelleira durante 12 anos durante os mandatos de Isaac Maceiras. Pois volvo aquí outra vez, doi un paso adelante, recordando, pois, e espero hacer honor de haber aprendido con mi querido maestro Isaac Maceiras esos 12 anos, espero, Isaac, que lo que me enseñaste pues, nos ayude a todos. Pues como digo, vuelvo de la mano de un gran compañero, de Manolo Durán. Xunto con González Montemuíño completan os postos de saída Jesús Dieste, María González e Beatriz Martínez Outeiral.